Irene Aguiar, concelleira de Urbanismo, pide tranquilidade, moderación e respeto ao señor López. Aguiar aseguraba esta mañá que dende o Concello nunca se lles negou a información que os populares solicitaron e pedía a Xosé López que se atén que a faga pública. En primeiro lugar, me gustaría recomendarlle certa tranquilidade, moderación, por suposto, e tamén respeto, pero tranquilidade especialmente ao señor López, a quen observamos que está, bueno, pois un pouquiño alterado, vámoslo a deixar en alterado. Con respecto ao que me decía o señor López de que me avisaba, de que me mandaba un aviso a través dos medios de comunicación, ben, para min este aviso, máis que aviso, é unha amenaza. Entón, bueno, isto parte de un escrito supostamente presentado alá polo mes de primeiro dixo xaneiro, ahora dixo febreiro, solicitando unha serie de información, concretamente do Concello de Urbanismo, no Departamento de Urbanismo, perdón. Este escrito, creo que o vexades, está sellado de fecha, de data 3 de marzo do 2008. A primeira vez que se me pregunta por el é no pleno, isto foi, creo recordar, un mércores, e se me pregunta por el no pleno do venres, o sea, 2 días despois prácticamente. Ben, me di, bueno, pois se me pon sobre a mesa, me fala de unha serie de articulados e xurisprudencia que el, bueno, manexa. Ben, pois voulle aclarar un pouquiño, porque a mellor con isto das leis se perdese un pouco, é normal. Entón, decirlle en primeiro lugar que, por suposto, non somos conscientes de que hai unha obriga de información a todos os concelleiros e membros que integran a corporación local, pero correxilo no senso de que non hai prazo para esa contestación. É dicir, que os 5 días que el manifesta como plazo non se refiren a un plazo no que haxa que dar traslado desa información, senón que os 5 días, tal e como se recollen no ROF, no Reglamento de Organización e Funcións das Entidades Locais, que é o que reglamenta toda a nosa actuación, pois en ese artigo 14 do ROF, como digo, se di expresamente que se no prazo de 5 días non se recibe contestación, se entenderá denegada a petición. Se obra no seu poder, gustaríamos que amosara aos medios de comunicación a denegación de que nós non llevamos a facilitar esa información. En caso, o mesmo reglamento continúa dicindo que en caso de que en esos 5 días non se lle conteste, que se entende concedida. E igualmente, no caso de que non se aceptara a petición, habría que denegala por acordo ou resolución motivada. Como digo, que enseñe esa denegación, que non existe, porque non se lle denegou en ningún momento. O único que se lle dixo, que lle dixen unha compañeira do seu partido, concretamente a dona Cristina Goldar, lle dicen que por circunstancias de a cantidad de traballo que temos no departamento, pois que esa información se lles daría na medida das posibilidades de que as limitacións dos nosos medios humanos nos requerían.